Benvidas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Ola a todas e benvidas un día máis a estas entrevistas. Hoxe estamos con a malvada profe que fai a imposición do alemán en Castela e León pola súa formación en filoloxía e ademais é integrante das Womansplainers. Ola María, moitas grazas por estar aquí. Bo día, Laura, moitas grazas por me convidares. O primeiro que te quería preguntar, así, para ir entrando un pouco en materia e que a xente te coñeza un pouco, é como decidiches ser profe e decantarte polo alemán. Pois non foi nesa orde necesariamente, creo que como todo o mundo tiven así dúbidas sobre o que quería facer coa miña vida. Eu é verdade que xa de cativa, cando estaba na EXB, en quizáis quinto ou sexto de EXB, era moi fan da historia. A min o que me gustaba era estudar a historia, sobre todo pois a historia antiga, a historia medieval, facíame moita graza. Entón, imaginaba que podía ser un bonito traballo ser profesora de historia. E despois, cando cheguei ao instituto, sí que é certo que creo que polo que eu mesma había ao meu redor, que tiña un carácter bastante observador, e todo me chamaba a atención, pensei que, aínda que o instituto en sí mesmo era un lugar terrible, onde estar como alumno non era necesariamente agradable para min ou para a maioría da xente, quero dicir, para min era un lugar de paso, teño que dicir, non tampouco foi un lugar malo, era simplemente un sitio polo que eu tiña que pasar para ir á universidade, que era o que ia facer despois. E cando eu estudei, o instituto eran apenas 4 anos, entón pasaba moi rápido, quero dicir, eu ia, tampouco facía, non estaba no meu barrio, entón non facía moita vida arredor do instituto, como si que se fai agora, que hai actividades extraescolares nos institutos e así. Daquela era todo ensino posobrigatorio, o BUPE-OCOU. Eu estaba ali e pensaba que facían falla vos profes, porque notaba moita diferenza entre a xente que tiña un certo entusiasmo e xeito para facer o que facía e a xente que non. Pois como notamos todos, supoño, cando fomos alumnas, non? Mais despois a miña prioridade era estudar unha filoloxía, porque nas clases de lingua, de literatura e de idiomas descubrín, pois, estando no instituto e facendo as miñas primeiras saídas a lugares onde se falaban outros idiomas. Tivemos pois, un intercambio con Alemanha que nos pagara daquela, moi boa parte da Xunta, cousas que agora xa non se fan. Despois cuns cartiños dun premio que gañara, fixen un interraíl co rapaz que era o meu mozo, e comecei a ver países. Claro, o meu soño, cando eu tiña 15 anos ou 16, era imaginarme como estou agora, pois vivir en algún momento no estranxeiro. E para iso eran precisos os idiomas. Eu nada máis estudaba inglés, porque non había nin segunda lingua estranxeira cando eu estudaba. Entón, dixen, teño que estudar filoloxía. Tamén me gustaba moito a literatura, mesmo no aspecto máis, non somente ler, que iso sí que sempre lía de feito moito máis quizás de nena ou de adolescente que agora, pero tamén me chamaba moito a atención a análise formal dos textos. Entón pensei que a filoloxía era perfecta para min. O de decidir estudar filoloxía alemá, isto decidino concretamente o día 1 de outubro de 2001. E dirás ti, como en outubro, se as matrículas ou as prematrículas agora se fan en xullo, mira, daquela, se ías a unha carreira con números clausus, tiñas que facer a preinscripción. Eu tiña feita a solicitude para outras carreiras, pero o 1 de outubro, que era o día que comezaba o curso, comezaba un mes máis tarde que agora, tiñamos un verán maravilloso, tamén a Ebau era un chisquiño máis tarde, chamábase Pau, e aquel primeiro día fun a filoloxía. Pensei, vou visitar 3 carreiras. Vou visitar a presentación de filoloxía inglesa, a de filoloxía alemá e a de filoloxía italiana. Despois decidiron de FICO. Fun a de filoloxía inglesa, non cheguei a entrar, porque vin que había como 80 persoas. A xente, polo que contaba, tampouco tiña moitas ganas de estar ali, eran como xente que non os colleran non sei, en xornalismo, en historia da arte ou outras cousas que lles apetecían máis. Non me gustou moito iso. E a idea de estar con 80 persoas nunha aula, pensei, é verdade que despois os dividían en 2 grupos, pero non parecía moi productivo aquilo. E entón fun a de filoloxía alemá. E xa ali sentadiña no banco fora, coñecín a que despois foi unha das miñas mellores amigas durante
durante os estudos e que segue a ser amiga miña, que se chama Alba, que sí que sabía alemán e díxeme, se estudaches ruso, porque eu estudara un poquichiño de ruso na Máximo Gorki en Vigo, se estudaches ruso, se estudaches latín e grego no instituto, o alemán vai che parecer facilísimo. E ali tomei pois o que eu penso que foi tal vez a mellor decisión da miña vida, que foi estudar filoloxía alemán. E o de ser profesora de secundaria non foi unha vocación serodia, porque eu xa sabía que quería ser profe de secundaria. Cando fixen o CAP, todo o mundo pelexaba polos prazas de prácticas nas escolas oficiais de idiomas e eu pedira especificamente que me enviaran a un centro de secundaria, que es fixen de feito no IES Xilmírez de Santiago de Compostela, pero tamén sabía que me sentía demasiado nova para ser profe de secundaria aínda, porque tería un alumnado en bacharelato prácticamente da miña idade que necesitaban moita orientación en moitas cousas que non tiñan que ver co alemán. Entón, marchei a Alemanha, estive de docente pois, en 2 universidades diferentes, na de Freiburg e na de Münster, e voltei, estive dando clase en diferentes sitios, adultos, con 32 anos, decidín presentarme, 31, 32, decidín presentarme a unhas oposicións en Zaragoza, porque xa empezaba a sentirme preparada para ser profe de adolescentes. Daquela eu traballaba no Centro Superior de Hostelería de Galicia, en Santiago, daba clase de alemán aos que estudaban xestión de empresas hoteleiras. Bueno, as oposicións, ainda que fun mirar, saíronme mellor do que esperaba e deixei, como se fan estas cousas que só se poden facer por amor ou por unha vocación moi, non sei, diagnosticable psiquiátricamente, como é o caso da miña, deixei unha interinidade sen data de finalización e a tempo completo en Santiago, perto da miña parella, perto da miña familia, perto dos meus amigos, para marchar cun contrato do 40 e pico % a xornada a Zaragoza, a 8 horas en tren, 12 horas en nocturno, 8 horas creo que era no diurno, de toda esa xente que eu quería, para cobrar pois a metade ou menos do que estaba cobrando en Santiago, pero para dar o salto, porque pensei que se non o fago agora xa non o fago, se non o fago con 30 e poucos, con 45 non vou ter ganas de cambiar, e así foi. A orixe da miña maldade. Vamos, ao final foi como unha sorte de casualidades que chevaron a moi boas decisións. Sí, son decisións que tomei moi convencida tamén, todas elas. Quero dicir, hai xente que pensa que unha decisión boa só é unha decisión que tomas despois de cavilares durante meses ou anos. Sí, pero ás veces non é así. É dicir, a min chamaronme chamaronme non, porque o publicaron, creo que era un martes ás 4 da tarde, adxudicáronme esa media xornada en Zaragoza e eu tiña que incorporarme o día seguinte, que tiven que facer un show, porque marchei prácticamente, creo que comprar un cepillo de dentes á farmacia, collín algo na casa, incluso tiven que comprar, lembro, unha camiseta ao chegar non tiña nin muda, nin bragas, nin nada, cando cheguei a Zaragoza, fun correndo a coller o tren, creo que era das 6, 6:30, que saía o nocturno a Madrid, ali un ave o día seguinte, para estar sobre as 11 da mañá no instituto e poder facer a toma de posesión. E, bueno, é dicir, foi unha decisión que un pensa que tiven que tomala en unha hora ou en 2 horas para que me dese tempo, pero tamén era algo que eu sentía que era correcto, non lle dei máis voltas. Eu, a xente que ao meu alumnado sempre lles digo, mira, decidir cousas é renunciar. Sempre que decides unha cousa, estás renunciando a outra. Non pensas demasiado nas portas que pechaches e vai para adiante. Nas que estás abrindo, ao final, Exacto. mentres esteas abrindo as que ti queres realmente abrir, pois para adiante. Sí, ademais, penso que cando tomas unha decisión dese tipo, tes moitas perdas e tamén ganas moitas cousas. Entón, bueno, intento pensar obviamente nas que van mellor. Moitos días da miña vida dame moita mágoa non estar en Santiago, lóxicamente, ou en Vigo, non? Ou, bueno, perto da xente que quero. Pero ao mesmo tempo teño que dicir que ningún só día da miña vida me arrepentín de ter collido aquel tren e de escribir un email como moita xente querería escribir a miña xefa de departamento no meu traballo daquela para dicirlle, mañá non vou traballar. Xa nos vemos. É iso. Sí, a verdade é que eu coñezo moita xente que lle encantaría facer iso. Bueno, tamén che digo que deixei aquel traballo por un que
eu creo que é a todas luces bastante máis duro. Pero tamén para min bastante máis satisfactorio. Bueno, ti ves aquí a falar de educación sexual, así que cal é o nivel que ti percibes no teu alumnado? Penso que o nivel de educación sexual que teñen é insuficiente para a súa idade, pero moi superior ao que tiña a xente da miña xeración, porque a máis estou a falar, eu veño aquí a falar do meu alumnado, non da mocidade en xeral, da xente que poida coñecer a xente que as túas ouvintes ou as túas espectadoras, senón do alumnado que eu tiven, non? Eu creo que teñen moita mellor educación sexual da que tivemos nós. O sea, da que tiven eu, que ti tamén és tal vez 10 anos máis nova. Pero creo que unha cousa boa é que as rapaces de adolescentes de que teñen unha carencia de información. Unha carencia de formación, mellor dito, unha carencia de formación por parte das súas familias e por parte do ensino formal, e un exceso de información online que non saben filtrar, que non saben entender e que ás veces é contradictoria. Ou que, non sendo contradictoria, non sempre saben procesar. Porque, claro, a súa capacidade de comprensión lectora ou de comprensión dun texto oído nun vídeo ou así, non sempre tiran as conclusións correctas, non sempre entenden todo o que está aí. Eu son titora dun grupo de terceiro de ESO este ano. Fun titora tamén en segundo de ESO e en bacharelato. Pero en bacharelato, por exemplo, xa non hai unha titoría lectiva como tal, onde se fan actividades co alumnado. Entón, a miña experiencia impartindo algo de educación sexual foi en Asturias como titora de segundo de ESO e agora en Castela e León como titora de terceiro. Para a xente que non teña nenos desa idade ou que non cursara eles mesmos a ESO, os de segundo de ESO comezan o curso, os máis noviños con 12 anos, o normal pois é máis ou menos con 13, se repetiron serán maiores, claro, e acaban o curso pois iso con 13, 14. Os que teño este ano, terceiro de ESO, pois na miña titoría houve algúns que comezaron o curso con 13 anos, a maioría xa con 14, e agora mesmo hai xente até 16, porque sí que hai algúns repetidores tamén dun grupo que se chama PEMAR, Programa para Mellora da Aprendizaxe e o Rendemento. Teño son 21 persoas na titoría, das que 6 son rapazas e 15 son rapaces. E tamén teño como curiosidade un alumno con TEA que tamén é un caso pois aparte e especial en todo referente á educación sexual. Ese digamos esas son as circunstancias en que o contexto, ese é o contexto, sí. Sí, é que ao final creo que o que dixeches antes de que pode ser que reciban información dende fora pareceme moi interesante porque creo que precisamente a información sen contexto non funciona moito. Entón, se non hai unha boa educación sexual de base, ti o mellor podes recibir información que pode ser correcta ou errónea e non saber distinguir ningunha das dúas, porque non tes esa base que che permita diferenciar. Sí, porque como sabemos todos é algo que tamén nos acontece ás adultas con todas estas fake news que hai ás veces, coas pseudociencias e con toda a información de baixa calidade que está na internet. E ademais, un problema co que se atopa o profesorado, como a min, que temos titorías e que temos unha hora de titoría a semana onde podemos falar desas cousas, é que a maioría das comunidades autónomas non teñen un programa unificado, homologado, digamos, algo ben deseñado sobre educación sexual, específico para xente desa idade. Eu traballei na Comunidade Autónoma de Aragón, no Principado de Asturias e agora en Castela e León. E o único deses sitios onde tiñamos un programa que ademais eu penso que era moi bo e que se nos facilitaban a nós materiais que estaban xa adaptados ao que os pedagogos ou os educadores consideraban que era un nivel comprensível e non demasiado infantil para cada curso, eran Asturias. En Asturias hai un programa fantástico que se chama
ni ouros ni princesas. E eu recomendo a calquera profesora de eso que estea na Galiza, por exemplo, a buscar ou a deseñar tal vez fichas ou actividades dese tipo para falar de sexualidade, que mire estes materiais de Asturias, está en castelán, porque, como sabedes, o asturiano aínda non é lingua vehicular en Asturias, é dicir, solamente se estuda como idioma aparte, optativo, ademais, non é obrigatorio. Este programa, a min, cando vin, ao principio pareceume moi básico, é verdade que eu sempre fixen tamén os meus propios materiais, pero chamoume a atención que eu coido que a idea que a xente ten, tanto a xente que non ten fillos como moitas veces as propias familias do alumnado, do que a educación sexual é unha cousa moi centrada na xenitalidade e propiamente no sexo. É dicir, por exemplo, onte había por aí un titular, penso que de algún xornal madrileño de extrema dereita, non lembro se era o ABC, pode ser, a criticar que nun instituto de Mallorca puxeran como actividade de educación sexual a cativos de 11 anos a faceren con plastilina pois penes e vulvas. Víchelo? Sí. Sí. Bueno, o primeiro de todo, se eran alumnos de instituto, como parece que siquera non tiñan 11 anos a estas alturas do curso, a non ser que estivesen todos adiantados un ano. 11 anos teñense normalmente pois en sexto ou incluso a finais de quinto. En primeiro de eso, no instituto, poden entrar con 11 anos, pero a estas alturas normalmente xa teñen feitos os 12. Claro, teñen 11 anos até decembro. Sí, como moito, claro, non? Pero, bueno, en calquera caso, porque é unha parvada, pero cando dis 12 anos, 13, vale, xa soa diferente. Sobre todo se pensas que a mesma igrexa que considera, é dicir, a mesma igrexa católica que considera que este tipo de educación sexual é unha barbaridade, en países como é o caso do Vaticano, até hai nada, non sei se segue a ser así, consideraba a idade de consentimento para as mulleres os 12 anos. Entón, se tes 12 anos, é perfectamente lexítimo, entendo, que se podes ter legalmente en algún sitio relacións sexuais que tamén recibas unha educación, o xeito. Pero este programa, por exemplo, Ogros e Princesas, non estaba apenas baseado nese asunto. É dicir, en primeiro de eso sí que se aprendía desde un punto de vista casi da bioloxía, do que se podía estudar tamén nun curso de bioloxía, algo sobre o aparello reproductor, pero a educación afectivo-sexual, que ademais normalmente vai todo xunto, que se estudaba en segundo, que era o curso en que eu daba clase, comezaba falando de algo tan básico como autoestima. É dicir, o primeiro paso para falar de sexualidade é a autoestima. Porque unha persoa que non ten unha relación xa consigo mesma é unha persoa que non pode ter unha sexualidade saudável. Iso é obvio, é dicir, se ti non tes unha boa autoestima, non tes capacidade case de consentir, non? É dicir, non podes te sentir con máis facilidade forzada ou forzado a facer as cousas que non queres. E iso é algo que quizáis lle chamaría a atención a alguén que o viste desde fora. Eu falaba deles, pois iso, falaba con eles de pois moito de autoestima ao comezo, despois de diversidade afectiva, de diversidade sexual e, por último, falamos un poquinho de seguridade. Este ano que teño alumnado de terceiro, aquí en Castela e León, non temos ningún tipo de material sobre educación sexual. Ningún tipo. As actividades que traballamos en titoría dependen do Departamento de Orientación e o Departamento de Orientación intenta facerlle xustiza a todas as efemérides do ano, que poden incluir pois o 8 de marzo, o Día da Paz, unha chea de cousas. Entón, as actividades que se fan son sempre pois moi pequenas e moi breves, para quen non se lembre, pois nos institutos o que se chama unha hora de clase nunha hora son 50 minutos, normalmente hai tempo de desplazamento, e agora co COVID tamén tempo de desinfección, que significa que podes ter tranquilamente aulas de 40 minutos ou de menos. En ese tempo, pois, se só lle dedicas unha sesión a un tema, o que lles poidas transmitir é completamente superficial. Entón, eu intentei este ano centrarme en 3 eixos para falar con eles de sexualidade. O primeiro eixo foi a diversidade afectiva sexual, porque con este grupo, bueno, coincide con este grupo, a parte deles tamén falará na propia clase de alemán do tema autoestima, que traballáramos a par das competencias lingüísticas. En agora mesmo, por exemplo, estamos a falar de seguridade. Perdón, no segundo trimestre falamos de consentimento, entre outras cousas.
consentimento e liberdade sexual, é dicir, o concepto da liberdade, e agora estamos a falar de seguridade. Na seguridade inclúese pois, cousas como a contracepción e a protección ante ETS. Onde xusto fixemos un xogo na clase de tipo un quiz, e a verdade é que sabían bastante pouco, non? Eu dixíalle, estamos embarazados outra vez, porque claro, claro, iban fallando, lóxicamente porque había moitos métodos anticonceptivos que non sabían exactamente como funcionaban ou nin tiñan por qué, vaya por Dios, pero bueno, o xogo foi divertido para que despois pescuden eles nas próximas sesións e acaben facendo pois unha presentación e un pouco avaliando que métodos anticonceptivos ou de profilaxe son axitados quizáis para cada persoa, en cada etapa, en que tipos de relación, etc. Non? Porque bueno, a contracepción importa sobre todo para as persoas pois, heterosexuais e bisexuais e, bueno, en realidade, se és unha muller, sempre estás suxeita á posibilidade de un abuso, entón deberías de coñecer os métodos de contracepción aínda que ti sexas lesbiana. As cousas son así, non? Bueno, iso tamén todo falamos, non? Porque, bueno, son xente moi curiosa, a verdade é que sempre eu lles plantexo sempre situacións, pero teño así un par de rapaces que tamén sempre plantexan como situacións un pouco máis complicadas, non? Sempre van un paso alén do que pensa o profesor e 2 ou 3 máis al lado que pensan os seus compañeiros e está moi ben así tamén, a verdade. É que realmente isto eu falo moito porque hai veces que a xente me pregunta, pero a educación sexual dase nos colexios. Entón, claro, a miña resposta sempre é realmente no currículo non está e depende moito dos mestres. Porque ti, por exemplo, nas titorías decidiches incluir este tipo de temas, pero podías ter decidido outra cousa. Claro, hai profesores, bueno, ademais dos... é verdade que ademais estamos nunha situación moi especial, que por mor da COVID non se poden facer agora mesmo actividades feitas, actividades deseñadas ou impartidas por organismos externos. É dicir, agora mesmo non poden entrar persoas allá ao centro no centro. Evítase calquera tipo de charla que antes se podía facer no salón de actos que exixa que se xunten, imagina, 5 aulas, aínda que se 5 grupos, aínda que sexa nun espazo moi grande. Porque, bueno, se podemos evitar que se mesturen moito, mellor. Que en realidad nas optativas tamén acontece que se mesturen, pero son grupos máis pequenos. Entón non podes meter pois, a todo terceiro de ESO, a todo primeiro de ESO nun salón de actos. Non? E entón, claro, antes había charlas externas sobre temas de sexualidade, de profilaxe, de contracepción, etc., impartidas moitas veces pois, por enfermeiras, outras veces charlas sobre pois, diversidade sexual ou así por persoas que viñan desde o activismo, de asociacións, e todo iso agora pois, non pode ser. Entón temos que facelo nós, as que queremos facémolo, pero hai xente que non o fai, porque tamén decidiron centrarse en outras cousas, depende do grupo que teñas. Quizáis se teñas un grupo onde pois, a aprender técnicas de estudo ou falar de saúde mental, que eu cos meus falei quizáis nun par de sesións, sexa moito máis urxente. Ou falar de, bueno, de outro tipo de... Ou donde hai uns problemas de convivencia tan graves que o que tes é que facer moita mediación, círculos restaurativos, etc. etc. Claro, eu, pois, por exemplo, no meu grupo as relacións sociais son boas, son rapazes que se coñecen moitos de toda a vida, que ademais teño 3 currículos diferentes na clase, é dicir, teño 7 persoas que fan un currículo de bilingüe alemán, 7 persoas que fan un currículo que poderíamos chamar estándar, normal, con lingua vehicular español e todas as materias, e despois 7 persoas que fan un currículo de PEMAR, de Programa da Mellora da Aprendizaxe e do Rendemento, é dicir, un segundo de PEMAR, que é unha alternativa a terceiro de ESO, para persoas que teñen pois, problemas de aprendizaxe ou que foron pois, escolarizados moi tarde, porque polos motivos que fose, ou neste caso, pois, quizáis porque nos seus países non se escolariza tan cedo, ou porque se escolariza de unha maneira máis intermitente, ou onde o descoñecemento do español supuxo un desfase quizáis ao chegar e estaban pois, acabando de recuperar. En principio, a verdade é que eu estou, por certo, bueno, podo aproveitar para dicirlo, estou moi contenta con o meu grupo, porque a pesar de seren pois, son moi diversos entre sí, as relacións, bueno, dentro do que cabe son boas, xa dixen que hai moi poucas rapazas e hai moita masculinidade tóxica, pero están, al menos na parte teórica, na práctica ainda lles custa, pero a parte teórica está moi ben, quero dicir, xa falan de cousas con certa naturalidade,
pois últimamente eran eles os que lle pedían a profesora, por exemplo, de bioloxía, despois das titorías, que lle seguise falando do tema do binarismo, que faláramos na nosa clase, ou de, bueno, en xeral, non? De diversidade. O sea, quero dicir, despois, bueno, nos seus propios tics, no seu propio día a día, seguen a medir as pirolas como mediron sempre os rapaces desa idade, eu son máis listo, eu son máis guapo, eu son máis forte, eu son máis chulo, pero aos poucos van tendo detalles que dis, oh, xa Un son rayo casi, de luz. sí, como, sí, isto xa parece casi unha persoa, ¿no? Como, bueno, chistes que No, temos pero sempre. sí que é importante manter esta curiosidade e sobre todo que sexan eles mesmos os que pregunten. Sí, de feito, o de dar clases de educación sexual foi porque eu a principio de curso lles fixen unha enquisa, que é algo que eu recomendo enormemente a todas as compañeiras que estean por aí, deades a materia que deades, facedes unha enquisa na vosa titoría a principio de curso e decidelles que queredes aprender. É dicir, onde falla a LOMCE, onde fallan moitos sitios, no? A LOMCE e o noso currículo. Pero o importante non é en que falla para nós, sino en que falla para eles. É dicir, onde vedes vos lagoas, que queredes aprender que non esteamos contemplando. E o tema da educación sexual e emocional é unha constante. Tamén emocional, iso. O sea, non din afectiva, din emocional. Hai xente que é consciente que cho di que lles falta empatía, que lles custa moito poñerse no lugar de outras persoas. E despois, bueno, hai un en concreto, alumno simpatiquísimo, hola delegado. Por sorte nunca vai ver isto, pero pois o que o delegado, non, que é un rapaz especialmente agradable, dixo, escribiu ali, quero que fagamos educación sexual porque creo que ya vamos teniendo una edad. Díxome, creo que ya vamos teniendo unha edad, como dicindo, eu penso que xa teño anos para andar un pouco experimentando con isto e non quero estar completamente perdido cando faga. E ademais a frase de ya vamos teniendo unha edad, para min polo menos ten o dobre sentido de que esa educación xa está chegando un pouco Pouco tarde. tarde, exactamente. É verdade que, claro, hai moitas velocidades de maduración e hai cursos Claro. de terceiro que son extremadamente infantís, que non, bueno, que poden andar a mocear, pero aínda sen pensar sequera na posibilidade de contacto sexual, e despois hai unhas persoas que son máis precoces e ademais hai grupos onde, pois por iso, porque tes un alumnado de PEMAR ou así, hai xente que xa é maior. É dicir, eu teño alumnado que está xa facendo os 16 agora, non? É dicir, que están en idade de consentimento. É dicir, que poden estar tendo legalmente relacións sexuais con persoas adultas. Claro, é que aí é É máis ou menos nada, simplemente sí, estaba é dicindo máis ou que é menos superimportante. sí, perdoa que temos un pouco Sí. de delay agora, creo. Sí, porque, bueno, por exemplo, onte que falamos do tema da contracepción, pois decateme de que hai persoas que posiblemente, bueno, que estean tendo relacións sexuais non necesariamente coñecendo todas as opcións disponíveis, aínda que, bueno, non sei porque son moi espabilados e tal, a lo menos xa saben algo tan básico como que a maneira en que se produce a concepción é co coito, é dicir, agora xa non preguntan cousas como pero, e entonces fulanita se pode quedar embarazada haciendo unha felación? Non, iso xa non o preguntan. Quer dicir, iso xa sabían que non. Os da miña clase xa sabían que non. Porque a mí lles dixen, entón, como se pode producir un embarazo? E a mí sempre a palabra coito, que me encantou, e digo, bueno, están informadísimos. Bueno, para cosas así moi básicas. Despois, claro, cando empezamos a falar xa de que un diu ou por exemplo, eles pensaban que a pílula anticonceptiva era a pílula do día despois. Non sabían, eu creo que a maioría deles, que existía un anticonceptivo oral que se toma a diario, etcétera, e que, de feito, é un dos métodos de anticonceptivos máis comuns para as mulleres adultas en relacións monógamas. E monógamas e heterosexuais, Pois vale. é bastante curioso, a verdade. Sí, porque eu, claro, penso que hai 20 anos teria pasado xusto o contrario, non? Que non sabíamos que existía esa posibilidade de tomar Sí, a pílula do día despois. a pílula días despois, non? Pero cando lles expliquei isto, é dicir, porque a mí se les
alguén dixo, pero iso non é un anticonceptivo, non? Eso, o sea, non é un anticonceptivo, non. Dixeron que era un anticonceptivo había varias opcións no test, pois era hormonal, de emerxencia, non sei que, tal. E entón dicían de emerxencia, estaban convencidísimos, non? Porque aparte lles preguntaba antes de responder que votasen. Entón digo, vale, o 80% da clase di que é un contraceptivo de emerxencia. E eu non, digo pensando, aparte non se me ocorrera que estaban pensando nesa pastilla. Eu pensaba que estaban pensando nesta, eu dicía, por que dirán de emerxencia? Eu pensaba para min, imaginarse que se toma só os días que tes relacións sexuais ou... Boísimo. Non sei, foi moi curioso. E despois, bueno, ti que educas sobre a menstruación, unha das cousas sobre as que lles fixen unha enquisa hai 7 días para ter un pouco máis de información foi sobre educación menstrual, onde aprenderan o que era a menstruación e quen lle lo ensinara, non? E si que no programa de primaria, bueno, cada un dicíache un curso diferente, ainda que foron todos a mesma escola. Pero bueno, uns dicíanche un curso de outros, pero é verdade que a primeira vez que oíran falar da menstruación era na escola, con ese nome, alo menos, menstruación, que máis ou menos sabían en que consistía, pero cousas como a frecuencia, os síntomas, a que idade comeza, etc., tardarán en entendelo e foran cousas das que souberan pois despois en conversas informais. Normalmente con amigos maiores, curmáns, irmáns, etc. Por exemplo, para moitos rapaces era impensable o feito de que unha nena de primaria puidese estar xa menstruando, mentres que nas rapazas en realidade elas sí que o sabían e algunha comezara a menstruar xa moi nova e outras tiñan pois amigas que comezaran a menstruar con 9 ou 10 anos. E despois algúns deles enteráranse, bueno, souberan moi recentemente que as mulleres non menstruaban toda a vida. Que a menstruación era unha cousa que marchaba relativamente cedo, de feito, non? Claro, e como souberan, ¿no? Porque as súas nais estaban atravesando a menopausia. Claro. Claro, entón, porque diso non se fala. Diso sí que non se fala nunca. No, É dicir, no, da en menstruación sí. absoluto. É dicir, algúns coñecían a palabra menarquia, porque se lembraban vagamente das clases de bioloxía, pero a menopausia era algo do que non se falaba. Da mesma maneira que eles tampouco lles contan que os homes comezan a ter, eu que sei, problemas de próstata ou de erección cando chegan á idade adulta. Cando estudan o aparello reproductor, ven a fondo que este ano en terceiro, é dicir, o meu alumnado está falando de cousas conmigo en titoría de maneira máis ou menos superficial que despois van a estudar a fondo, entre aspas, e agora explico por qué, na clase de bioloxía. Estian a falar é moi simpática, claro, explicábame que o aparello reproductor, a reproducción, non o aparello reproductor, a reproducción humana que haían estudar en 4 sesións. Insisto, 4 sesións, pensade, 50 minutos, desplazamentos de aula, tempo de desinfección, un alumno con TEA que pode estar cunha perrencha chorando no chan ou que tes que atender quizáis ás veces durante 10, 15 minutos, media hora, pois desas, non sei, efectivamente quizáis acabes dando 2 horas de formación. Sobre reproducción humana. E a reproducción humana céntrase no estudo dos aparellos reprodutores feminino e masculino, pensando en aparellos plenamente estándar e funcionais, é dicir, non se fala de esterilidade, por exemplo, é dicir, non se fala dos problemas de esterilidade. Sí que é verdade, cando se fala da concepción, agora, dependendo dos libros de texto, porque todos sabemos que hai libros de texto de editoriais da Igrexa, etcétera, que tamén teñen pois o seu sesgo, consiste moitas veces en non nomear certa información, obviala, non? Pois sí que falan da fecundación in vitro e cousas polo estilo. Pero, bueno, en calquera caso, a reproducción ou todo o que saben sobre a sexualidade está enfocado ao tema reproductivo, a unha bioloxía entendida de unha maneira moi binaria, moi heterosexual, e iso é sempre sen ter en conta pois, a diversidade mesmo de funcionamento e ni sequera as etapas non as etapas de decir porque as mulleres deixan de menstruar ou os homens deixan de ter ereccións. O que se me ven á cabeza pensando nisto que non se fala da menopausa é que precisamente seguimos ligando
todo o tema da menstruación a reproducción, e por iso non falamos de cando deixas de ser fértil e deixas de menstruar, porque é como que xa non debería pasar. Sí, parece que, exactamente, non? Parece que ademais a sexualidade está sempre en función da túa capacidade de reproducirte, non? É como se unha vez que acaba a túa idade fértil ou a túa idade de máxima potencia sexual ou como lle queras chamar no caso dos varóns, a líbido e outros elementos pois xa non son ni sequera dignos de mención. Sí, Entón, bueno, como isto de que as persoas da terceira idade non teñen, xa non é que non teñen relacións sexuais, senón que non teñen sexualidade, que sí, se exactamente. cadra aínda peor. Sí, que non teñen desexo ou que non teñen, non sei, bueno, xa pensando, pois iso, na diversidade do propio alumnado, non solamente as persoas da terceira idade, senón as persoas con algunha discapacidade, as persoas que son moi Totalmente. neurodiverxentes, por exemplo, que necesitan especialmente esa educación, aínda que moitas veces non a queren recibir. Antes contaches unha anécdota moi boa, podes contala quizás agora en on Sí. the record, que é interesante porque penso que é bastante ilustrativa. Bueno, eu fun voluntaria nunha asociación para persoas neurodiverxentes. Sí que había un rapaz que tiña un TEA bastante, non sei se dicir grave ou agravado, porque o problema é que non estivo en contacto con persoas con TEA até os 17 anos, máis ou menos, e ademais sempre fora a institutos moi neurotípicos e onde a educación que, bueno, os profesionais que estaban ali tampouco estaban formados para atender este tipo de trastornos. Entón, sí considero que estaba bastante agravado. Cando chegou, bueno, normalmente as persoas con TEA teñen unha sexualidade moi aberta e son moi abertos neste sentido. Entón, cando este rapaz chegou á asociación, por exemplo, a todas as monitoras e voluntarias intentaballes meter man, ás veces metíase no baño das rapazas, e pareceme moi interesante que ao final chegamos a un punto no que esa sexualidade aberta seguía completamente aí, porque é algo que non se pode erradicar, forma parte da súa persoa, pero chegamos a un punto onde sí que che dicía por favor, podo tocarche as tetas? Entón, claro, se o pensas así, a ver, non é algo que che diga comúnmente a xente, pero chegamos a un punto onde unha persoa que non era capaz de controlar a súa sexualidade preguntaba e pedía por favor. E ademais, cando ti lle dicías que non, dicía, vale, tes razón. Entón, pareceme bastante logrado. Sí, porque en realidade aquí a chave do asunto é que tes un rapaz que ten unha sexualidade moi exuberante e que ademais, neste caso polo seu trastorno, non ten ningún problema en expresala, quero dicir, non é que sexa máis unha persoa máis sexuada que outras, pero E que simplemente a que non súa está cohibida non pola... está cohibida, non hai esa inhibición, entón ten unha maneira moi frontal e aberta de expresala, pero que comprende, quer dicir, que cunha educación axeitada comprende perfectamente que o consentimento, que ten que pedir permiso para facer certas Exactamente. cousas, porque ao final o consentimento, o que chamamos o consentimento non sexual, non é diferente de preguntarlle a alguén se che pode prestar algo ou se quere xogar contigo, non? E iso sí que é algo que perfectamente unha persoa con TEA pode aprender, se cadra incluso mellor que outras persoas, porque adoitan ser bastante respetuosos coas normas, a verdade, na miña experiencia. É que Pero estaba sí que pensando agora, eu que sei, nos típicos señoros que podes atopar pola rúa que realmente tamén teñen esta desinhibición sexual e ademais non entenden o que é o consentimento, que pareceme bastante peor. por exemplo, un problema co alumnado así que non é tan neurotípico e que poden amosar bastante rexeitamento a recibiren información sobre o sexo, porque é unha cousa que
É dicir, que perciben quizás os seus propios pulos, pero ao mesmo tempo os perciben con certa vergoña, porque saben que teñen que ver con partes do seu corpo que normalmente non se amosan, producelles pudor. En xeral, claro, eu estou pensando, supoño que como era o caso do rapaz este que coñecías, de casos non, quer dicir, non de Asperger superfuncionais, sino pois, un rapaz con TEA medio, digamos, non? Ou incluso un pouco máis fondo, que claro, teñen problemas para expresarse verbalmente e para relacionarse en xeral con outras persoas, e cando ademais entra a sexualidade nesa constelación, pois complica todo un pouco máis, non? E ademais creo que lles produce, bueno, no caso, eu só tiven 2 alumnos con TEA, que lles producía bastante ansiedade, todo relacionado o sea, unha incomodidade moi exagerada, non? Porque é algo que se escapa as habilidades sociais en xeral e a relación entre seres humanos novas, é dicir, informacións novas, novos códigos, é todo moi raro. E a pubertade pois están a pasando igual que os seus compañeiros, entón, bueno, en xeral, ser un adolescente é un horror. Iso é o que teño clarísimo. E este ano, co tema das máscaras e tal, están tristes, están... non sei, temos unhas persoas que están moi frustradas porque teñen que andar todo o día coa máscara, non se poden dar bicos, non sei, porque é verdade que dentro do instituto non lles deixamos que se dean bicos ou que se aperten, porque temos que manter, claro, teñen que intentar que manteñan un pouco de distancia e tal. Despois, obviamente, pues, no recreo saen e fan o que queiran e pareceme normal. Pero claro, se entrase un pai ou unha nai por ali e vese que lles deixamos que sean bicos con lingua e que estean sin máscara dentro do instituto, pois queixaríanse, e entendo tamén que se entendo as dúas cousas, non? Entendo tamén que se queixasen, pero claro, non deixa de ser un pouco paradoxal que esteamos a falar con eles de preservativos de látex cando en realidade están todos con máscara posta. Quer dicir, cando están cun nivel de relaxe na súa vida cotía bastante exagerada. Pero bueno, en fin. Sí, a verdade que sí. E bueno, xa que comentaras o... Non te estaba oindo, Laura, pero non sei se foi. Acabo de catarme. Sí, nada, non te preocupes. Xa que comentabas o cuestionario este que fixeches sobre educación menstrual, tamén me comentabas antes que xurdiran uns cantos mitos. Entón, para que comentases un pouco os que máis te chamaron a atención ou... Sí, eu creo que o bo deses mitos dos que me falaron é que ao menos agora cando reproducen non o fan nin coa máis mínima convencemento de que son reais, quero dicir, salvo quizáis un par de rapaces así que polo seu carácter son un poquinho máis neniños ou máis crédulos, a xente contábame cousas que despois máis comentamos na aula que claramente pensaban que non eran certo, pero que me dicen, mira, a miña nai pensa isto, ou a miña tía, ou a miña avoa, non? E a mí, bueno, eu teño pois alumnas nacidas en boa parte criadas en diferentes países, por exemplo, unha alumna dominicana contábame o feito de que un tabú ali co tema da menstruación é que non se tiran as compresas co resto do lixo. É dicir, que as compresas non poden ir a un lixo normal, teñen que tirarse aparte. E iso na súa vida cotía é un problema relativamente gordo, porque ademais, polo visto, ali non é tampouco normal que haxa papeleiras específicas para compresas, nem sequera nos baños da escola ou nos baños públicos. Entón, moitas veces, pois, teñen que envolver a compresa ou pano higiénico ou o que for, e desbotala, pois, cando chegan a casa nunha bolsa aparte e leválas para o contenedor, non? Outras eran, por exemplo, pois, un clásico da maionesa, o de que se che corta a maionesa se estás de regla. Outra era, eso era de aquí, de un pueblo de León, non? Que me contaban que era o que lles dicían ali os avós. Outra era a de bañarse, isto é un clásico, non? Sí. O de non que non te poidas duchar, afortunadamente iso xa non, esas cousas xa non se din, pero sí o de que non debes ir á piscina ou ducharte en auga fría, porque hai do máis...
Sí, porque din que, bueno, podes ter problemas había cousas moi variadas, discutían ali entre eles, problemas de fertilidade, que podías quedar cerda, digo, cega, xorda, iba a decir cerda, mira, está ben, eso foi un bonito lapsus. Podías quedar xorda, cega, podías quedar, non sei, era como que te puñas enferma. Cortes de digestión, os famosos cortes de digestión, non? En xeral, que tamén son un mito Pois moi simpático. o de que podías quedar cega ou sorda, iso sí que non o escoitara na vida. Bueno, Claro, sí, o eu que eu sí. escoitara é que se che cortaba a menstruación, entón, ou quedabas estéril ou cousas así máis relacionadas coa reproducción, pero de quedar cega e xorda, na miña vida. Pois eu o de xorda sí que o ira, de feito eu tive un mozo que era da zona de, bueno, da ría de Muros, e que a súa avó era bastante xorda, e ela dicía que era porque unha vez, dicíanlle que era porque unha vez fora á praia e que se bañara coa regra. Imagina, ese era o argumento. E despois había unha rapaza que era de Marrocos que me contaba bueno, que lle contaba a súa familia, non sei se é unha cousa típica de Marrocos ou só desa familia tampouco, que que cando estás coa regla estragas as plantas e as árbores. É dicir, que non debes nunca, cando estás coa regla, pois regar unha planta ou podala ou recoller flores ou froitos das túas Iso árbores, non porque sei se é algo soamente típico de Marrocos, porque eu sí que coñezo bastante xente por aquí que o pensaba ou que lle contaron algo así similar, aínda que non o crese. pois sí, Así que pois tamén parece parece bastante entón. entendido. Pois sí, entón pode ser que estea extendido. E, eses eran máis ou menos así os máis interesantes, os máis gordos. Despois, por suposto, cousas como que non podes quedar embarazada mentre estás sangrando. Que, bueno, claro, o tema dos calendarios é un tema aparte, non? Xa. E penso que esas eran todas, Sobre máis ou menos. iso, eu teño unha anécdota tamén que me parece bastante preocupante e triste á vez. Unha vez escribime unha rapaza que sufrira un abuso sexual em, e o médico que estaba de garda en urxencias díxolle que non lle iba a dar a pílula do día despois porque estaba menstruando, era imposible que se quedara embarazada. Entón, pareceme preocupante que un profesional da saúde pense iso, pero logo ademais que decida arriscarse cunha vítima de abuso sexual cando precisamente un embarazo incrementaría moitísimo o sufrimento que xa está pasando. Entón, que decida ter a ousadía de arriscarse, pareceme alucinante. Sí, eu iba che contar unha cousa parecida. Cando eu tiña 13 anos, estaba aínda pois, no cole, quero dicir, porque aquela en oitavo de xeveras unha nena de cole, unha amiga da miña curmá, que eran da miña idade tamén, pero que iban a outro cole de monxas, entón tiñan moita menos educación Claro. sexual aínda da que tiña eu, chamara chorando porque estivera nunha festa, bebera alcohol e tivera relacións sexuais, bueno, non sei se era co rapaz que lle gustaba, o de consentidas ou non consentidas era Xa. sí, non era algo que se discutise naquel momento, porque os dous estaban borrachos, a verdade, non? Entón, o tema é que a rapaza non lembraba moi ben a historia e non lembraba sequera se usaran preservativo, ela pensaba que non, e estaba, bueno, debían de estar os dous pouco menos que inconscientes, claro, imagínate, rapaces de 13 Claro. anos ou 14 que tiña el, quizáis, bebendo alcohol, pois, por primeira vez posiblemente, ou segunda, pois estaban cocidos como nécoras, ela choraba polo tema ese. Entón eu con 13 anos, puxera ali en funcionamento o dispositivo de urxencia, que era, a min derame a miña pediatra un folletiño destes de "Ya eres mujer", e que che explicaba así todas as cousas. E entón, eu expliqueille que, pois, puxérame eu ao teléfono con ela, porque la chamaban a miña curmá, para dicirlle que había unha cousa que se chamaban centros de planificación familiar e que había un contraceptivo de emerxencia que che podían dar despois de teres relacións sexuais para que non quedases embarazada.
E entón, o día seguinte pola mañá, isto era unha fin de semana, ala fomos a acompañala a esta rapaza, porque eu quedara a dormir na casa da miña curmá, debía estar pasando a fin de semana ali ou algo. Non lembro moi ben onde era, bueno, era ali en Vigo, non sei se era perto do Castro. O caso é que a acompañamos e que o que eu non entrei con ela, eu creo que ela ou entrou só ou entrou coa miña curmá, non me lembro, e que o que lle explicaron foi, preguntaronlle cando tivera a súa última menstruación e dixeronlle que pola data que non se ia quedar embarazada. E eu, para min pensei, xa naquel momento e agora penso máis, eu pensei, primeiro, unha rapaza que acaba de emborracharse nunha festa e non se lembra de se usou condón, ti fíaste de que se lembra da última regla que tivo se a data que che está dicindo é a boa ou que se lembra moi sí, es que como todo moi inexacto. Entón, bueno, pero o caso que tampouco lla deron. Bueno, supoño que hai, eu que sei, moito ou había e segue a haber moita obxección de conciencia, non, co tema da pílula o día despois. Outra cosa que non sei che contaba, bueno, que che contaba antes de empezarnos a gravar, que penso cambiou moito respecto da educación menstrual é como se fala da menstruación, porque o certo é que cando eu era nena, cando eu tiña 11 anos, 12 anos, 13 anos, non era unha cousa da que nas aulas se falase abertamente entre xente da mesma idade, amigos e tal. Bueno, a ver, as rapazas pois sí que podían dicir, oi, es que me veo a regla, deixasme unha compresa, tal. Pero non, cos rapaces, vamos, nin falábamos do tema e non se entraban de nada. Non sabían. Eu creo que eles non sabían quen tiña a regla, quen non, nin tampouco sabían cando nos ia vir. Non, ni creo que tampouco se preocupasen moito polo asunto. E iso hoxendía sí que cambiou. Quero dicir, claramente non é un tabú, ou non o é da mesma maneira, as rapazas falan moito máis abertamente do tema. Pero, bueno, nin sempre, nin en todos os casos, nin... Depende, claro, depende moito do ambiente, tamén das dinámicas xerais, supoño, dos grupos. A min chamou moitísimo a atención, é unha anécdota que a mí me parece moi bonita, porque foi como un, non sei como dicilo, como unha escena de sororidade, pero ao mesmo tempo de competencia de todos os ámbitos dunhas alumnas miñas de primeiro de ESO en Xixón. Era un grupo que tiña ali, bueno, relativamente grande, non me lembro agora, pues, como eran os grupos da ESO, ali creo que son máximo 26, pois este igual non tiña o máximo, tería 24. E sí que acabou a clase, eu creo que marchaban ao recreo, e eu quedaba ali, pois, borrando, recollendo. E nisto vexo a 5 rapazas que están aí ao redor doutra na primeira fila, e eu digolles, pero bueno, non queréis ir ao recreo, non vais a comer el bocadillo. E entón, fraguarse, es que fulanita tuvo un accidente. E eu, como un accidente, estoy pensando un accidente, está sentada na cadeira, non a vin caer, un accidente. Claro. E o accidente era que lle viñera a regra. E a rapaza, bueno, debía de sangrar, que era aquilo a matanza de Texas, as cousas como son, unha escena ben gore. Viñera a regra, decatárase que lle viñera a regra, entón deralle corte, ir ao baño e seguir ali sangrando, pois desangrándose toda a hora. Entón, claro, manchar a braga, manchar o pantalón e a cadeira, o sea, no momento en que ela se levantou, estaba completamente cuberta de sangue. É dicir, aquela rapaza perdera moitísimo sangue nunha hora, era unha barbaridade. Pero ela o que fixera fora moi competentemente cando pasara quedar sentada e cando pasara unha compañera por diante dicirlle, mira, claramente non era a primeira vez que pasaba aquilo, debía ser a primeira vez que lle pasaba no instituto, pero as demais tampouco parecían demasiado sorprendidas. Entón puxeron en marcha o que eu chamo o dispositivo menstrual. Vale, o dispositivo era que unha ía ao baño coller papel e toallas estas de secar as mans para limpar por ali. En outra, ía a pedirlle un spray para limpar ás señoras da limpeza, o cuarto da limpeza, para poder limpar a zona. Outra, ía a clase de menganita que tiña ese día educación física para ver se lle podía prestar os vaqueiros que levaba postos a esta e ela poñer os pantalóns de deporte. E outra ía a coller unha compresa non sei onde. Bueno, eu desde aquel día sempre teño compresas no instituto por se algunha alumna as necesita. E sempre lle lo digo, ademais, que necesitan, o sea, decir, as da titoría, digo, pois o primeiro día, que sí, necesitan compresas que están no departamento, que simplemente pasen collelas, porque agora xa non as hai. Antes había moitas cousas nas conserxerías, había compresas, había paracetamois, aspirinas, agora non podes darlle nin unha aspirina a un neno por se alérxico, lóxicamente, era le ten bastante sentido, pero tampouco lles podes dar, pois, iso, compresas, recortes. Entón puxeron todo aquel dispositivo en marcha. E non tiña como ningún trauma, a rapaza tampouco parecía especialmente avergoñada,
arranxaron todo moi ben, eu quedei ali axudándolles a limpar e tal, e non houve ningún problema. Os rapaces enteráronse, tampouco foi como, iso dito, creo que non era a primeira vez que pasaba. O mellor de todo que tampouco foi a última. A pobre rapaza debía ter unhas regras moi irregulares, de tal maneira que non sabía cando lle viñan, e cando lle viñalle todo de golpe, sen avisar. Entón, claro, obviamente non ia andar con compresa todos os días e un salva slip aquilo non se absorbía, porque de verdade había que velo, quero dicir, no, eu son ou tiven en algúns momentos da miña vida moito sangrado, pero aquela rapaza, bueno, sangraba tal. Tamén a miña reacción foi como moi natural e de, bueno, pues nada, limpamos, non pasa nada. Da rapaza estaba tranquila, pero volveu pasar outra vez e volveu pasar na miña hora. Me fixo gracia. Bueno, igual pasou máis veces, pero creo que non. Creo que só lle pasou 2 veces, pero sempre na hora de alemán. E arranxamos, non? E eu, por contraste, eu non lembro se algunha vez lle pasou a algunha amiga miña, algunha compañera de clase, cando estaba na XB, porque quizáis o tería disimulado moito máis, porque a mí normalmente a xente tampouco pode ser que se che manche un pouquichiño o pantalón e te tapes de alguna maneira, pero claro, isto non era porque isto era a matanza, era iso, o resplandor. Pero... Non, pero sí que é curioso e a verdade pareceme super bonito. Sí, a mí é que me encantou esa escena foi e despois contaba todo o mundo. Digo, mira que lista esta rapaza, se que resolta. Porque a máis as vías eran unhas minchas, quero dicir que hai nenas de primeiro de eso que a verdade xa son uns mulleróns de 1,70 m ou así, pero non, estas eran minchiñas, eran moi pequerrechas, con corpos de nena aínda, esta quizáis un pouco menos, pero bueno, que eran moi neniñas, pero moi resoltas, moi así, moi repipis elas, pero moi guai todo. Eu tamén agora, bueno, teño un pequeno neceser porque eu son alérxica ao polen, entonces sempre levo no bolso pastillas para alerxia por se acaso. Dende unha vez que estiven no gimnasio tamén levo algunha compresa que me quedaba aí de cando as utilizaba, porque eu estaba no gimnasio, antes facía boxeo, e é bastante relevante para a historia porque claro, as que facíamos boxeo pois era eu e 2 rapazas máis, o resto eran todo tíos. Eu estaba no gimnasio e de súpeto entraron 2 rapazas de spinning a que unha lle viñera a regra e preguntáronme se eu tiña compresas, pero claro, eu xa utilizaba a copa e non levaba compresas porque non as necesitaba. Preguntáronme así sen coñecerme de nada, cousa que eu creo que antes non pasaría ou sería como máis vergoñento. A miña resposta foi non, pero esperade un momento, entrei na clase de boxeo e na de taekwondo a preguntarlle a todo o mundo en voz en grito se levaban compresas. E tamén é algo que creo que non pasaría. Agora, simplemente por recordar iso, levo unha que me quedaba de cando as utilizaba, levo as no bolso, pois por se acaso volve pasar e alguén as precisa. Si, eu levo na mochila as miñas cando teño que usalas, e tamén sempre me quedan un par delas, e despois iso, teño algunhas no departamento, pero vamos, que tamén ás veces que as levo en riba, Entón, bueno, que ás veces o peor, cando teñen a regra non é ni sequera do rollo sangrado, sino porque se atopan físicamente mal, eu creo que ás veces teñen case medo de dicir non que teñen a regla, sino de, pensarán que estou exaxerando para marchar da clase ou así, e eu, mira, a min, eu até os 14 anos non tiven dores menstruais, entre os 11 e os 14, pero cando empezaron eu tiña que marchar para casa. Eu lembro as 2 primeiras veces que tiven dor, chamar a miña nai desde o instituto, dicir, mira, marcho para casa porque non me tiñan pé, quero dicir. E como anécdota, por exemplo, falando da naturalidade das compresas e tal, cando eu estaba a final da miña infancia ou na miña pubertade, foi cando comezou a ver as compresas empaquetadas como veñen agora, con ese plastiquiño, Sí. que despois que ten como un pegamento, non? Un fisiño así pequeno para pechar, que é moi práctico, non? Porque, claro, cando colocas unha, colles a vella, podes enrolala e tirala, non? Pero aquilo, cando eu tiña 11 anos, era un formato relativamente novo. E unha vez, estaba eu en sexto de XB, lembrome que era sexto de XB porque o meu tutor era don José María Pichel, que Pichel se xubilou aquel ano, someteu un ano clase, non? É dicir, pensa, estamos a falar do curso, espera que che digo, 94-95,
un señor que daquela pois tiña 60, o que aquel ano fixo 65 anos. Claro. Bueno, un señor pois nacido no ano 30, tal vez. Estábamos na clase e atopou unha compresa. Debía de estar debaixo da mesa o profesor, tal vez no chan, ou tal vez, bueno, por ali. E entón, el ni sequera pensou que era aquilo. Eu non sei se sabía o que era, supoño que non, pero sei que o viu así e dixo, de quen é isto? Mirámonos así todos, porque claro, se estaba debaixo da mesa o profesor non ia ser noso normalmente, non? E entón un rapaz, que tampouco posiblemente sabía o que era, dixo, se le habrá caído a la profesora fulanita. E entón eu estaba, creo que nos tiña sentados por orden de lista, eu non uso un arce, estaba diante de todo. María, coge esta compresa y vete a la clase no sé de, que está allí la profesora fulanita, y dile si se ha olvidado esto. Entón, a ver, a min medio me daba risa, pero moi resignada, xa les digo, te perdidos al río. Eu tampouco lle ia discutir. Eu collín a compresa, e ademais pensei, pois tal vez é verdade que lle poida facer falla. Agora, pensando desde agora, sei que esa muller, pola súa idade, que estaba tamén para ser xubilar, obviamente, non ia deixar compresa ninguna en ningún sitio. Entón, alá vou eu a sexto B, que estaba máis na outra punta, ni siquiera estaba no mesmo andar do cole, cunha compresa na man, envolta ademais neses, bueno, que eu creo que tiña o mesmo deseño que agora, Sebax Fina e Segura estas. Toc, toc, dona, non me lembro como se chamaba, doña María José, creo que era, doña María José, que dice don José María que si se ha olvidado usted esto en la mesa de sexto A. Esta señora tamén mirou para min con cara de que aquilo non ia con ela, ni sequera moita sorpresa, sino que será iso, porque che digo, era un formato relativamente novo. Eu sabía que existía, tampouco me lembro por qué, de velo quizás algún anuncio de algunha amiga que as usaba, porque usaba Tampax desde o principio. E entón dixo, non, tal. Algúnha rapaza da clase mirarme rara dicíndome Arce, que faz cunha compresa paseando por instituto. A compresa eu con cara de algo que me manden. E tiven que volver ao meu bueno, a miña aula, non? Coa compresa de volta e volver poñela ali. E ali quedou a compresa todo o ano. Despois facíamos chistes sobre a compresa a saber onde acabou. Pero, o dito, eu usaba Tampax, que ainda algo máis raro, pero porque a primeira vez que me iba a regra estaba só na casa, a miña nai tiña Tampax, eu lín as instruccións, pareceu moi doado e puxen un Tampax. Que a miña nai dixo, pero como deches posto eso? E digo, non sei, teño o aplicador, tampouco foi pa tanto. Pero sí que lembro o show, falando de cosas destas, pois diso, de momentos de sororidade e tal, dun campamento que lle viñera a regra a unha amiga miña no campamento, a moitos kilómetros da casa, con tal vez 12, 13 anos, que unha cousa que eu penso é que se eu tivese unha filla desa idade xa mandaría con compresas ou que fose ou Tampax para por si lle ven durante eses días, pero no seu caso, pois, eu non tiña compresas, tiña Tampax, entón, imagina o show, porque eu tampouco lle ia a poñer Tampax a ela, sabes, non chegamos. Pero ela, nuns baños destes de cabinas, como os dos coles, eu desde fora dándolle instrucción sobre como colocalo. O primeiro día que lle a regla. Porque ademais íamos despois, non sei, montar a cabalo, nadar, facer algunha cosa destas de campamento, os campamentos do Concello de Vigo. Deu no posto. Sorprendentemente deu no posto, eu non sei como, porque tampouco creo que fosen moi boas as miñas instruccións, pero ela deu posto Tampax e así foi. Vamos, imagina que en vez de un Tampax tivese pois fose unha copa, imagínate o show. Pero bueno, pois foi... Sí, quero dicir que eu sí que son dunha xeración onde xa empezaba a haber certa naturalidade, porque xa había anuncios na tele de hola, aceito menstruación. E había así como unha imaxe un pouco máis positiva do tema menstrual na tele, pero, bueno, os rapaces vía unha caixa de Tampax e botaban a correr como se aquilo fosen residuos biolóxicos, aínda que estivesen sen abrir, porque diso sí que me lembro, de acampadas destas, pois nos scouts ou destes campamentos do Concello, e dicir, pois, os parvos, máis parvos que feito nos encarga. E agora non. Que conste, eu un verán que estiven traballando de monitora de campamento, eran, non sei como sería o teu, imagino que tamén era destes con pernocta, non? Sí, era que antes un campamento era con pernocta, é dicir, un campamento era unha granxa escola ou así. Hai os dous tipos, eu traballei nos dous, por iso. E lembrome, claro, as monitoras tiñamos, era un campamento con tendas de campaña que estaban nunha finca,
en cada tenda había pois entre 5 ou 6 nenos, entón cada monitora tiña os seus nenos titorizados e basicamente te encargabas, por exemplo, os meus a un caeronlle 2 dentes, entón eu encargábame de meterlle o regaliño do ratón Pérez debaixo da almofada, pero bueno, basicamente era encargarse de estar con eles cando chamasen os seus pais, vixiar que se ducharan, porque non sei por qué os rapaces teñen unha etapa nan que non se queren duchar. Les dura bastante. Digo eu. Bueno, que lavasen os dentes, que, bueno, que mantivesen as cousas limpas e ordenadas. Entón, claro, eu era un campamento de 140 nenos, 200, non sei exactamente. Entón, claro, eu con quen tiña confianza, aínda que nas actividades sí que se facían grupais e todo isto, realmente ti con quen pasas máis tempo é cos nenos que tes titorizados, e co que estás máis pendente. Pois había un monitor que era titor dunha tenda de nenas de 14 anos. Un día estaba pasando eu por ali cos meus nenos, que ademais os meus eran bastante máis pequenos, que tiñan 9 anos. E de súpeto enganchoume así do brazo e díxome, ven, vou ali, porque pensei que pasaba algo grave. Pasar algo malo. E dime, mira, fala con esta nena da miña tenda porque é cousa túa. Eu pensando, e por que vai ser cousa miña se eu nin sequera sabía o seu nome? E resulta que a rapaza viñeralle a regra e xusto pola tarde íamos facer unha excursión á praia. E simplemente era cousa miña porque eu fui a primeira muller que pasou por ese camiño e que el veu, de feito creo que tiña 30 anos ou cousa así, e foi en plan, eu non quero ter nada que ver con este asunto, encárgate ti. En plan... Pero es que tampouco era un rapaz de 18 anos que era a primeira vez que era monitor, non? Sí, ese é o problema de que non teñan a educación menstrual. É curioso porque eu, por exemplo, agora que falamos de, pois este ano, non, de diversidade sexual e de xénero, todos os anos, pois, pido a xente, todos os anos que son titora, pidolle a xente que coñezo ou que non coñezo, vamos, que se queren, de feito fixen unha chamada en Twitter e respondeu moita xente, moitas grazas a todos e a todas os que me enchestes o cuestionario, sobre persoas pois, que non son cis-hetero, non? Tamén ás veces persoas que son cis-hetero pero que teñen pois, relacións afectivas non convencionais. Pola súa natureza, non? Poliamorosas ou relacións a distancia, living apart together, cosas así. Entón, estou pensando, e a mí é unha cousa que pensei, grazas a ti, por certo, que unha idea que me veu vendo, creo que foi vendo o directo de Twitch de Valea Vermella, que non o vin enteiro, como te contaba, pero que vin boa parte, foi que se volvo a ser titora así de algo máis pequenos, de segundo de ESO, por exemplo, que vou facer un cuestionario parecido en que a xente fale da súa menstruación, en que mulleres adultas ou homes trans adultos falen da súa menstruación, de como de cando empezaron a tela, ou que relación tiñan con ela, se tiñan dores, se non, etcétera, non? Para un pouco tamén para falar dese tema nas clases, porque a menstruación non é primeiro só unha cousa de mulleres, ni sequera é unha cuestión só das persoas que menstrúan, é un tema, bueno, que ten que ver, é un tema de saúde que afecta a moita xente, a moita boa parte da poboación. Claro. E que pois deberíamos de falar con del con certa naturalidade e, sobre todo, un educador adulto sempre debería estar en situación de poder darlle unha información mínima a unha nena de 14 anos, de preguntarlle, mira, doeche a barriga, tal, queres unha compresa, queres un tampas, imos ir á praia, estás ben, apeteceche ir, non che apetece ir, dependendo como te encontres, non sei. Parece algo como super básico. Que nin sequera é que lle teñas que dar unha charla super ben planificada, simplemente preguntarlle. E sobre todo tratar a situación con naturalidade, porque eu creo que o feito de que o instinto do monitor sexa botar a correr e buscar unha muller para que saque as castañas do lume, unha muller que ademais non coñece a esa rapaza, porque a mí iso é algo que me parece moi, moi importante, é dicir, ti tes confianza con ela porque levas
unha semana totalmente pendente dela. É que nin sequera sei o seu nome, non sabía nin a idade que tiña, e que non sabía nin o número de tenda no que estaba. Ata aí chegaba a miña confianza con ela. Xa. Sí, quero dicir, eu creo que se todos nos poñemos na pel da rapaza, eu preferiría que mo explicara un home con quen teño máis confianza, que é un adulto de referencia, que unha señora que non sei nin como se chama. Exactamente. Claramente, sí, sí, sí. Bueno, o último que che quería preguntar, xa cerrando todo este arco de anécdotas menstruais, porque esta semana en Twitter ti contabas que enviaras un mail á xefatura do teu instituto solicitando que inclúan máis opcións que home e muller nos formularios de matrícula. Entón, quería che preguntar un pouco que por que crees que é necesario facer isto e cal crees que será o resultado. Pois mira, actualización sobre o tema. Ademais, porque hai actualización, hai información, bueno, nova, algunha puxena no Twitter. Eu teño que dicir que cando me deron o formulario de matrícula para facer, non é o formulario de matrícula, é o formulario de prematrícula. Vale, a prematrícula non é unha inscripción de facto dos alumnos, senón que serve é unha cousa que solamente ten valor interno para a planificación do instituto. Iso é importante saber o que quizáis tamén para entender o contexto. É dicir, o único para que lle serve iso ao instituto, que eu non o sabía, pero tamén me explicaron outro día a min, na reunión de titores, porque cando preguntei, é para que o instituto saiba o seu cupo. O cupo é o número de profesores que precisa, en función do número de rapaces que se vayan a matricular. Imagínate, pois, de terceiro a cuarto, se algúns marchan do instituto, Claro. porque se mudan, porque van facer pois, FP básica non sei onde, ou porque deixan de estudar porque fan os 16 anos, ou se pasan a cuarto en académicas, son aplicadas, se van querer latín, ou se van querer facer laboratorio, ou alemán ou francés, non, ou o que sexa. Hai moitísimas optativas, traballo nun instituto moi grande. Entón, a eles basicamente isto servelles para o cupo, para facer o cupo, organizarse, saber o número de alumnado, o número de profesores que precisamos para cada área. E xa está. E cando me deran a folla, eu estivera facendo preguntas sobre as optativas e nin me decatara na parte dos datos persoais, porque pensei, bueno, isto xa o enchen eles. E despois da reunión, eu virao e chamoume a atención que pedirán, bueno, pero en realidade sei que sí que hai información que nos dan desglosada por sexos. Por exemplo, por xéneros, en realidade, non se pode dicir por sexo, bueno, desglosada por xéneros. Por exemplo, todo relacionado con temas de convivencia, sí que, pois, normalmente queren saber si hai un grande desfase entre os problemas de convivencia dos rapaces ou das rapazas, as incidencias que hai, etcétera, etcétera, porque ás veces hai que afrontalos dunha maneira ou doutra, ou tamén, pois, nas escollas en bacharelato ou así, hai, sabes, programas para fomentar o estudo das materias STEM, ciencia, tecnoloxía, enxeñaría e matemáticas entre as mozas, non? Son programas europeos e cosas destas, Girls in STEM ou algo así chamas. Pero, bueno, que en realidad para a prematrícula non tiña nin valor. Cando recibín unha resposta dun xefe de estudos que se encarga de toda a parte de informática, moi neutra, pero moi desesperanzadora, dicíndome que os formularios da Junta son así. Claro, os formularios como isto, Claro. en realidad, eu daballes unha folla, pero eles van a facer online, e o formulario da Junta só permite iso, é unha cousa que tens que marcar sí ou sí, e que non permite a alternativa. Pero despois, na reunión de titores do mércores, é dicir, hai 3 días, preguntei de novo e a xefa de estudos díxome, en realidade, poderíamos quitar esa pregunta. E digo, fantástico. Porque, claro, a ver, o ideal sería que puidesen especificar outros xéneros que non sexan home ou muller, pero se, ademais, pois, para que demonios temos que preguntalo se para o cupo non o necesitamos, non? E unha cousa que me resultou moi positiva foi que, igual que o día do 8M, por exemplo, ou a semana anterior do 8M, dúas compañeiras que son bastante maiores, señoras de máis de 50 anos, pero que teñen moi pouca experiencia traballando, son profes pandemia, as que empezaron a traballar este ano, porque houve pois moitas por baixas, por xubilacións, etc. E porque non houve oposicións o ano que ven, entón están chamando a xente que non traballará nunca, porque claro, todos os que se xubilaron o ano pasado non se cubriron como outros anos por as oposicións, pero non tiveron lugar. Entón, sí que cando foi aquilo, pois a min chamaron moita atención os comentarios antifeministas, digamos, de dúas compañeras mulleres,
cando os compañeros homes, ademais, estaban sendo pois moi positivos, pero neste caso había, cando eu o nomeei, houbo certo consenso en que para que o preguntábamos, que era completamente innecesario e que ademais pois había certa empatía coa posibilidade de que houvese incluso parte do alumnado a quen aínda non lles apetecía definirse ao respecto. Quer dicir, que están, ademais dos homes, das mulleres e as persoas non binarias que ou a xénero fluido que se quixesen definir, estarían as que aínda non se querían definir, porque nos traballamos con rapaces bastante pequenos. Entón, bueno, a conclusión foi que se ian quitar. Non sabían se lles daba tempo para quitalo dos formularios online, se xa estaban o que fose aprobados ou puestos en marcha, porque eran para a semana que ven, pero que para a seguinte, para a matrícula que posiblemente que o quiten, porque despois o xénero é algo que ten importancia para outras cousas, como que che dicía que el STEM e tal, pero iso xa son cousas que poden preguntar os titores directamente nas clases e que non sexa algo que teñan que figurar nunha matrícula oficial. Claro. O que pasa que, bueno, sí que é verdade que estamos co problema da legislación, que mentres non se aprobe a chamada lei trans, legalmente a Junta, que aquí está pois, gobernada, como sabes, por unha coalición conservadora, non vai claramente, se diramos que estea obrigada legalmente, cambiar os formularios abandonar ese binarismo. Non? Bueno, eu teño que dicir que aí sí que respecto ás persoas trans e non binarias, os meus compañeiros, pues, eu creo que algúns incluso que son máis un pouco cerrados de mente, tenden a sorprenderme para ben, na medida en que sí que, o sea, quero dicir, nunca se lles pasa pola cabeza ni siquiera cuestionar que a unha persoa, a un alumno ou unha alumna trans hai que chamalo polo nome que el quere e usar os pronomes que queiran e tal. Pero o tema, por exemplo, do non binarismo é máis complicado, porque cando hai é dicir, o pensamento binario é algo que temos tan interiorizado, eu mesma tamén, non? Que si tes unha alumna que antes chamabas con pronomes negativos e che di, pues, agora, antes era Alex, agora son Alexia e antes eu dicía que estou canso e agora digo que estou cansa e iso acéptalo perfectamente, pero o feito de ter que adoptar pois, novos pronomes e tal na linguaxe, eu creo que iso é o que para a xente así, sobre todo maior, é un pouco máis complicado, porque, bueno, eu creo que para a xente pois da miña idade teño a sorte de que a maioría dos meus compañeiros, eu non sei se polo centro onde traballo, porque da casualidade que a xente aquí, pero, bueno, ademais de que hai moi graciosos, saúdos a todos os meus compañeiros LGBT, pero que é verdade que entre o profesorado novo, sobre todo entre os homes, hai moitísimos homes gays bisexuais, e entón, como que tamén están máis sensibilizados e iso guai. Pero, claro, a ver, despois os señoros que hai de pues, 55 plus, digamos, aí xa, pero bueno, están cambiando cousas e eu, de feito, o do outro día, eu xa estaba pensando nos seguintes pasos, dicindo recoller firmas entre alumnos, familias, levar isto ao Consello Escolar. Pensei que iba a ser un calvario, e en realidade foi tan sinxelo como dicilo na reunión de titores, chamoume a atención que en realidade ninguén o comentara aínda, porque xa houbera moitas reunións de titores, eu son da de terceiro, pero non sei, podía sair na de bacharelato, na de primeiro, na de segundo, onde hai, de feito, alumnado trans. Porque eu en terceiro non hai ninguén, nin non binario, nin trans, nin nada polo estilo, vale? Entón, curiosamente, a primeira persoa que o dixo en alto na miña clase foi un rapaz, un home ou un mozo cis hetero. E que xusto, claro, hai non tanto que falamos de binarismo na clase e que di, fraguarce, aquí solo hai dos opciones, varón e mujer. E un dice, aparte, ao mesmo tempo que estaba ao lado, di, hostia, que M es para mujer, yo pensaba que era para macho, espera, que xa marcara o M, quero dicir. Que conste que iso pásame moitísimo. Sí, este é un futuro biólogo, entón, claro, M de macho e, pues, non sei, se fose H sería de hembra, pero puña V de varón, polo que tampouco había moita opción de confundirse, pero, bueno, o rapaz confundiuse, iso foi gracioso. Pero cando mo dixo, dixenlle, sí, eu pensei o mismo, ten vostede razón, pois falarei na seguinte reunión de editores que teñamos. E de momento, pois parece que todo é moi pouco problemático. Entón, bueno, a ver en que queda a cousa. Pero eu animo a toda a xente que nos estea escoitando a que revise ese tipo de formularios nos seus institutos, ben para, se non é necesario, pois quitar de aí esa pregunta, porque hai certo tipo de preguntas que hoxe en día sobran nos institutos, francamente, quero dicir, igual que non lle preguntas a xente pola súa religión, pois tampouco lle preguntas
porque lle tes que preguntar polo seu xénero. Non Sí, sei, sobre todo se non é cando imprescindible. iso son cousas irrelevantes. Sí, cada Porque que a mí sei iso, que é para un irrelevante. cupo é totalmente irrelevante. Exactamente, non? Entón, hai cousas que nós mesmos que as temos tan naturalizadas que non as cuestionamos, e resulta que cando a cuestionas que tampouco é un grande problema. Eu imaginaba resistencia e non moita, porque teño que dicir, bueno, que a miña dirección non son ni moito menos tampouco de los quicos, ¿no? Digamos, que podía ser o caso, pero bueno, a xente que está nos institutos públicos así grandes das cidades, pues, home, acabas sendo militando noutro tipo de cousas normalmente porque tes que, pues, estás aí para defender o teu alumnado. E o noso alumnado pois, é moi diverso. Pero iso, que animo a xente a que o faga, porque, bueno, aínda este non temos aínda final feliz, pero de momento, a non ser que aínda haxa algunha viraxe moi dramática dos acontecementos, parece que vai desaparecer esa pregunta. É que parece Ademais, preguntaban, por certo, non xénero, puña sexo, que era que a min aínda me molestaba mellor máis. todavía. Sí. Era como moi... Sí. Non, nada, simplemente ia dicir que me parece moi guai porque ao final o que demostras facendo ti é que simplemente tes que pedilo, que logo non é tan complicado, que sí que é certo que socialmente estas cousas poden complicarse moitísimo, poden poñer moitísimas trabas, pero que moitas veces pensamos que facer un cambio é moitísimo máis complicado do que realmente é. Sí, porque eu creo que, claro, unha cousa é cambiar a legislación, é dicir, eu non podo cambiar a legislación para facer máis doada a vida das persoas non binarias, pero, o sea, todos nos nosos, o sea, como no noso día a día, podemos ver esas pequenas microagresións, non, por chamarlles algo, ou agresións, non, administrativas, que son innecesarias, e dis, bueno, pois, e a máis o que che digo, que foi unánime. O sea, hai un profesor destes de 55+, pero que dixo, se es que hai certo tipo de preguntas que en 2021 nos tendríamos que plantear que sobran. E digo, pois, igual sí, non? Entón, iso que, bueno, animo a xente a facelo, porque ademais ni sequera foi conflictivo, que eu pensei que iba a acabar aquilo como o día que tivemos que falar de linguaxe inclusiva cando foi o do 8M, pero non, esta vez, pois, todos estaban máis receptivos, polo que for. Pois unha maravilla, a verdade. Eu pola miña banda non teño máis preguntas. Se queres comentar algo aí que che quedara con ganas. Non, eu creo que xa falei bastante máis do que debía, incluso. Non sei se me repetín un pouco. Sempre tento contar as anécdotas con moito detalle cando son as do instituto, porque a verdade é que, bueno, teño un alumnado paverísimo e dan para, non sei, dan para varios libros, a verdade. Pero, bueno, moitísimas grazas por me convidares, Laura. Pasei moi ben a falar contigo. Espero que nos vexamos xa na próxima Toca Chetí na nosa casa, outra vez nas Womansplainers, para a segunda tempada. E nada, unha aperta ás nosas ouvintes. Se non queres perderte ningunha entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram, @pingando_gal. Moitas grazas por chegar ata aquí.